Hola. Bueno, la pregunta que me hacen es sobre qué opción de Moodle utilizamos, ¿no? Para presentar os contidos. Depende da tarea e tamén da parte do módulo. Nos cando creamos o curso pensamos en facelo o máis doado de seguir para o alumnado, non? Cada módulo ou tema do noso curso de semipresencial C1-1 divídese en catro grandes partes. Vou repasalas un pouquiño. Primeiro hai unha roadmap, que é unha páxina detallada sobre o módulo, onde aparecen pois que tarefas van ter que facer os alumnos. Tamén aparece un foro, que é o foro do módulo, o foro xeral para compartir dúbidas, etcétera. A continuación aparece unha parte a que chamamos Learning About It. Aí é onde vai o Excel Learning. E despois temos unha parte que é a de o Communicating and Sharing, que é onde colocamos os foros. Xeralmente hai tres ou catro foros en cada módulo, pero non teñen que participar en todos. A maior grande parte das veces participan nun ou dous módulos ou dous foros, nada máis. Logo aparece a parte de Making Progress, que é onde están as tarefas finais. As tarefas finais que soemos poñer é o glosario, para que contribúan cun termo, o podcast, que aparece nalgúns módulos, non en todos, o mesmo sucede co Obradoiro e tamén ca Wiki. A Wiki imos experimentar con ela no módulo 6, que aínda temos que chegar a ela. A meirande grande parte das actividades ou recursos de Moodle que empregamos soen ser a tarefa. A tarefa tanto para tarefas escritas como orais. Bueno, e despois xa a última parte do módulo é o follow-up, que é unha páxina con links de ampliación do módulo. E finalmente hai unha parte que facemos con H5P, que é unha especie de reflexión por parte do alumno, de autoavaliación, onde o alumno ten que contestar ata que punto pois asimilou todo o aprendido no módulo, non? Ata onde se acadaron os obxectivos. A opción libro. A opción libro nunca usamos. Nunca usamos porque o que facemos é empaquetar todo nun Excel Learning que despois vai insertado no curso. Isto ten un problema. O problema que ten é que se atopamos algún pequeno erro, pensemos nunha errata, pensemos nunha solución dunha tarefa, etcétera, que temos que corrixir, temos que corrixila, pero non sobre Moodle. Teríamos que ir ao Excel Learning original, corrixilo ali e despois pasalo para Moodle. É o problema que ten. Bueno, sí, temos un documento compartido onde imos apuntando todas as incidencias que van sucedendo. Bueno, cada profesor pode personalizar o seu curso, é dicir, segundo as necesidades do curso e tamén segundo o que vaya sucedendo na dinámica da aula presencial. Por exemplo, no meu curso pois incluo moitas cousas que teñen que ver con e-twinning, agora imos empezar con escolas amigas. Xeralmente incluo cousas que aparecen en Canva, por exemplo, non? Presentacións de conectores, etcétera. Iso sobre a marcha e segundo vai surdindo, porque o que ten a docencia semipresencial é que é moi dinámica, ten un que ver como vai respondendo o grupo para ir despois tomando decisións e ir incorporando recursos e cousas novas. E nada máis, era iso. Bueno, o tema dos foros. Sí, efectivamente, pois en cada módulo temos un foro de dúbidas. Sí. A participación é moi desigual. E isto tamén ten moito que ver ca participación no curso. Os alumnos que están facendo as tarefas, que están preocupados pola marcha do curso, ese sí que usan o foro. O principio, pois, preguntaban como subir as tarefas, onde estaban, e tamén axudábanse moito uns a outros. Eu acordo que algún alumno incluso ten collido literalmente o que eu puña na tarefa, copiar e pegar para poñerllo a compañeira para que soubera exactamente o que tiña que facer, non? Iso foi moi gracioso. A medida que foi avanzando o curso, os foros individuais estes empezaron a desaparecer. Estiven mirando e hai algúns foros que chegaron a ter ata tres ou catro fíos, pero a partir do módulo 4, coincidindo con Nadal e ca docencia telemática, iso parouse, o tema do foro, eh? Que tipo de cousas soen preguntar? Pois soen preguntar como subir as tarefas, onde se atopan as tarefas,
e nada máis, é dicir, cuestións moi mecánicas sobre o curso. Teño un pouco de culpa de que non usen os foros, porque é o foro que uso é o foro xeral de Novas, e xeralmente para informar sobre cousas moi importantes, como, por exemplo, pois, eu que sei, cando hai que entregar unha tarefa, cando empezamos un módulo. Eu o foro uso moito para darlles unha visión xeral ao empezar o módulo, cada módulo, é dicir, cando vou empezar un módulo, eu marco o calendario. Eu xa lles digo, primeira semana tedes que facer no Excel Learning ata aquí. Segunda semana xa tedes que ter participado en todos os foros. Terceira semana xa tedes que ter feito absolutamente todo do módulo. Iso é o que fago eu xeralmente co foro xeral de Novas. Bueno, a ver que é o que pasa agora. A partir do módulo 6, porque claro, con este tema do ensino telemático a cousa enfriou moito, a comunicación entre nos enfriou moito, porque hai xente que estaba descolgada do ensino telemático. Tamén houve xente que se animou, agora. Houve as dúas correntes, xente moi animada e xente un pouco máis reacia a seguir coa docencia. Como podemos mellorar os foros? Dende logo interactuando neles, eu recoñezo que tería que utilizar moitísimo máis o foro. O que me interesa é que sigan o curso. Se teñen que mandar unha tarefa polo Gmail meu, pois mándama, non me importa. O tema é que sigan co curso. E pasa o mesmo cando, por exemplo, teñen un pequeno retraso, que están durante 2 semanas pois desenganchados e que logo volven outra vez a aula semipresencial. O tema é que fagan as tarefas e que sigan un curso. Se son capaces de facelo todo e inda encima poden interactuar nos foros, aportar ideas e todo o demais, estupendo. Pero en principio que sigan co curso. Sí. Bueno, o tema do portfolio. A ver se sei contestar ben esta pregunta que fan do portfolio. Portfolio como ferramenta de titorización e de avaliación formativa. Non lle vexo moita relación ao tema do portfolio co curso que estamos a impartir. O portfolio é unha colección de recursos, de documentos, que rexistra o traballo feito polo estudiante, non? Pode ser un blog, por exemplo. Son moi interesantes porque facilitan a reflexión e a autoaprendizaxe. Eu estou facendo un diario de proxecto, un proxecto de e-twinning que estou facendo. Ven ser unha especie de portfolio meu. É moi interesante, estou aprendendo moitas cousas. Eu recomendaría yo a toda a xente. Pero, a ver, como a ferramenta de titorización, eu penso que o propio Moodle xa nos permite ter moita información do alumno, do que fai. Sabemos exactamente que tarefas ve, cales son as que entrega. Temos bastante información a partir de Moodle. Tamén podemos avaliar, podemos poñer nota. Canto a avaliación formativa, nos damos feedback en cada tarefa. Hai que dar o feedback bo e o malo. Hai que dar os dous, non? Sempre hai un progreso, sempre hai mellora. Eu penso que o curso que estamos a facer xa é un gran portfolio. Un gran portfolio colaborativo nos que todos imos poñendo un pouquiño e os alumnos están pois vivindo unha gran experiencia realmente, non? Online e tamén na aula. Iso é moi bonito. Bueno, non sei se entendo a pregunta. Se a pregunta é se a partir dese portfolio digital imos avaliar, habería que cambiar o sistema de avaliación, pero non somente do ensino SEMI. Habería que facer unha reforma aí. Se refire a utilizar todo o traballo feito na aula digital como se fose un portfolio, non me parece xusto, porque hai alumnado moi participativo e outro que non o é tanto. Por diversos motivos. Hai xente que non participa tanto, e hai xente que fai moitísimo, moitísimo. Eu ás veces maravíllome do que vexo feito, do que queren aprender, do que queren seguir, do que me ensinan a min tamén, non? Porque ás veces, mesmo, por exemplo, onte estábamos na clase, estábamos falando, no módulo 5 estamos co tema da saúde, non? E resulta que, dixenlles eu,
Outro día estaba eu en internet e atopei unha páxina moi boa sobre o vocabulario do coronavirus, pero vocabulario difícil, difícil, eh? Entón, unha rapaza dime: "Ai, pois tes que pasalo, tes que pasalo." Non pensaba eu que ian sair dese xeito, que ian ter esa reacción. Por iso digo que hai moitas veces que ele sorpréndete, no? E iso está ben. Eu creo que, non sei se poderíamos considerar iso un portfolio, pero, dende logo, merece moito a pena, non?